Bueno, o descubrimento para mí foron as ánimas, porque E mola moitísimo. O sea, é moi distinto a outros festivais. É un festival que non é unha fotocopia de nada, é un festival que se fai dentro do corazón. É un dos festivais de referencia para min xunto co Smorga. Esa é unha boa pregunta. Eu creo que a resposta é moi sinxela neste caso. Eu diría... Hola, ¿qué tal? Hoy retomo los vídeos en festivales con uno de los más interesantes y auténticos de Galicia, el Facela Fest, un festival que acaba de celebrar su 9ª edición y que sinceramente merece muchos más focos de los que recibe. Y sí, lo sé, es algo un poco desenfocado, el maldito autoenfoque decidió centrarse en Lugo en lugar de en mi cara, aunque pensándolo bien quizás estaba buscando la belleza. En fin, he decidido que voy a dejar de usar esta función porque siempre acaba dándome quebraderos de cabeza. Pero vamos a lo importante, el Facela Fest, un festival hecho desde el amor por la música, sin ataduras comerciales ni compromisos vacíos, con un criterio musical claro y honesto. Y en un momento como el actual, en el que cada poco aparecen noticias que hacen todavía más precario el panorama de lo que yo denomino festivales clon, apoyar propuestas como esta es más necesario que nunca. Sin duda, el mejor festival de Lugo. Viva el Facela, viva la música y viva Lugo. Y ahora le dejo al público responder a la pregunta, ¿qué tiene el Facela Fest que no tengan otros festivales? bueno, o descubrimento para mí foron as ánimas, porque xa me gustaba moito o músculo, pero as ánimas é un proxecto diferente, con outro sonido, gustoume muchísimo, ese sonido showgaze, ese My Bloody Valentine, esa voz de Linda Aguilala tan ben metida con ese efecto tan precioso, foi un descubrimento que me gustou moito ver, gran fan de Facela. É un festival que non é unha fotocopia de nada, é un festival que se fai dentro do corazón, de xente que lle gusta a música e que só traen a xente que lle gusta. E para min, eu creo que para nós é un oasis nesta recua de festivales na que son fotocopias. Eu tiña super cerca da casa. É a primeira vez que veño, pero a verdade é que é genial. Vivo aquí no barrio. Entonces, bueno, había que probalo. É un dos festivais de referencia para min xunto co Smorga, que son os festivais de puta madre que recomendo a todo mundo, e todo mundo hai que vir e apoiar a esta xente que se move tanto, que mola moito. Bueno, o Facela eu diría que pasión, independencia e Lugo. Pois moi simplemente este grupo que estades a escoitar, que son de Undertones, un dos pioneiros do punk, como The Clash, como Sex Pistols, etc. E sobre todo que é un festival de Lugo feito para xente de Lugo e para o resto tamén, pero é moi local. É un festival moi alternativo, é diferente a outros festivais. Ten música alternativa, música independiente, e mola moitísimo. O sea, é moi distinto a outros festivais. Sí, a música é totalmente diferente, non é música comercial, está moi guai. Pois o Facela ten un cartel que non teñen os restos de festivais, o resto dos festivais. Ten un cartel moi escollido, bandas que veñen de lonxe, americanas, os japoneses donde que estaban genial, e é un alivio que haxa festivais así pequenos, feitos con tanto cariño, con tanto esforzo e, sobre todo, que dé algo diferente ao resto de festivais. Eso é un placer. Vamos, Facela Fest, o que ten son grupos moi especiales, diferentes, que non ten outros festivales, sobre todo que se fan en Lugo, e sempre conoces cousas novas que ao final, inda que non os conozcas de antes, vanche encantar, e para mí é o mellor festival que hai en Lugo con diferencia. Esa é unha boa pregunta. Eu creo que a resposta é moi sinxela neste caso. Eu diría maxia. Non estamos un pouco fartos de tantos macrofestivais que non teñen esa esencia que podemos atopar neste festival en concreto? É que Suso sí. é moi guai. Como? Suso é moi guai. A verdade que sí. Organizadores é moi O guai. organizador é moi guai. Moi guai. Xa, Sí. con eso que máis podemos pedir?